Vibrante regata vivida este domingo en Cabo de Cruz, onde se celebrou unha das últimas probas da Euskolabel Liga. O club local competiu na segunda tanda, asinando un tempo de 19 minutos 25 segundos que por momentos lle permitiu erixirse el líder da regata. Finalmente, o bo papel dos equipos da cabeza da clasificación xeral, Urdaibai e Hondarribia, deixou os crucenses en terceira posición. Salimos a ganar a tanda, que é o que tiñamos que facer, e despois esperar a ver se caía algún dos grandes, que eran dous, quedouse un pouquiño vento, tiveron un pouco de suerte tamén, se non creo que poderíamos pelear pola bandeira. A regata foi perfecta, non nos podemos queixar para nada, na casa terceiros, unha bandeira, sextos na liga cómodos, e agora jueves a clasificatoria da Concha e intentar entrar. O Peirao de Cabo de Cruz converteuse ao longo de toda a xornada nunha auténtica festa, ateigado de afeccionados que unha vez máis fixeron gala da súa implicación e apoio aos remeiros. Hai que remar desde fora tamén, hai que seguir desde fora tamén. Cabo a cabo, pero bueno, este ano non hai queixo. A bandeira de Hondarribia, isto, a ver os xoves se presupón, se non hai ningunha novedad, teñen que entrar. A Concha con entrar xa está feito. É que, para un aficionado daqui, moito máis non se pode pedir. A verdade que houve un momento que se podía chegar a soñar co segundo posto, pero bueno, non tuvemos suerte, non se levantou esa rachiña de vento que queríamos na quenda de honra, pero bueno, a verdade que un terceiro posto pois sabe moi ben. Foi unha regata fantástica de organización, como sempre, un ambientazo xa puidechedes ver e vivir. E o resultado pois, foi espectacular, os remeiros derono todo como a sempre e encantadísimos, vamos, de como saiu todo. A vindeira cita do calendario será en Bermeo, onde os boirenses pelexarán por manterse nos primeiros postos da táboa xeral. Actualmente sitúanse nunha cómoda sexta praza.